alcalde o primeiro golpe na Malata saqueou xa de inicio as intencións do Ordes de plantar cara en terreo inimigo. No minuto 5 adiantaban os de José Manuel Aira, a balón parado, neste libre directo ben executado por Pablo Rey. O capitán asinaba o primeiro gol racinguista nesta Liga 2012-2013, ilusionante. Do Ordes de Nacho, case que só Carlos Padín deu sinais de vida en Ferrol. Camacho, titular no portal do Racing en detrimento de Marcos Balín, non tivo opcións de amosar as súas habilidades. Sen caso posición, unha xogada creada por Iago Iglesias e prolongada por Pumar, Manu Barreiro incrementa a conta verde no minuto 19. E o chamado a selome gol do Racing e por que non da terceira. O betanceiro Dani Rodríguez, ben asistido dende a esquerda por Pumar, facía o terceiro aínda no primeiro tempo. Os da Aira ratificaban esa gran capacidade realizadora insinuada na pretemporada. Tivo que retirarse tocado o exdeportivista Iago Iglesias cun tiro nas costas. Substituí uno no segundo tempo Jorge Rodríguez. O do dianteiro de Torrelavega foi entrar no campo e marcar la cuarta diana verde. Rubén Comesaña pechou a goleada do conxunto ferrolán. Peiteou un balón enviado por Pablo Rey dende o Curruncho. Manciña para empezar dos Daira. Atentos os rivais. Ollo con este Racing. Bueno, creo que o Racing non fixo máis porque realmente non lle fixo moita falta. ¿No? Deixou ir un pouco e bueno, un pouco decepcionado. Los pies en el suelo y pensar que esto es muy difícil. Hoy es un pasito, la primera jornada de Liga. Era muy importante para nosotros empezar bien, pero nada más. A arqueira olímpica Iria Grandal foi homenaxeada na Malata.